As compras no comercio da Pobra este Nadal terán premio. A campaña promovida conxuntamente polas 3 asociacións de comerciantes e o Concello repartirá ata 2.800 euros en vales de entre 100 e 300 euros. Se van repartir 2.800 euros entre vales de 100 e 300 euros. Creemos pois, que é unha campaña forte na que esperamos pois, participen moitos clientes, non? Que se acheguen ao comercio local pois, a facer as súas compras de Nadal. O feito de que a Asociación de Empresarios, o DEAN e os praceiros do mercado municipal se unisen para organizar esta iniciativa ten como resultado unha altísima participación. Ata 57 establecementos que repartirán unha rifa entre os seus clientes por cada 10 euros de compra. La buena predisposición, el buen acogimiento y el buen ritmo que están introduciendo los comercios, los comerciantes. Hai que ter moi en conta pois, a súa decisión a traballar en colaboración, porque sempre dá moitos máis froitos cando as campañas teñen un respaldo amplio por parte do sector, como é o caso, con moitos comercios implicados, que se implican económicamente e o Concello se implica pois, con todo o que ten que ver co sector da publicidade, do material, todo iso pois, o financia o Concello. O sorteo realizarase o 10 de xaneiro e o reparto de vales premiados está previsto para o día 17. Comenzaremos a campaña o día 2 de diciembre e finalizará o día 5 de enero. Realmente ambos días inclusives. Este sorteo se celebrará no Auditorio Museo de Valle Inclán o próximo viernes, día 10 de enero, ás 21:30 horas. Poderán canxearse ata o 28 de febreiro.